Pollo Sesións é a nova aposta do Concello para apoiar a creación musical emerxente no municipio, unha iniciativa que vai permitir acelerar proxectos e amplificar xéneros en galego entre bandas de persoas mozas non profesionais. Esta mañá presentouse en Raxó este proxecto. Creo que cumple varios objetivos. Por un lado tamén é promover o uso da nosa lingua, é dicir, un proxecto que é para promover o uso da lingua galega e ao mesmo tempo é para darlle unha cobertura tanto en este caso en asesoramento para estes artistas que temos locais, tanto a nivel grupal, en este caso tamén individual, amateur. No arranque deste Pollo Sesión xa están a participar 3 bandas, unha de rock, outra de folk e outra máis de música urbana. Comezaron xa as primeiras sesións de produción musical no Xaime Illa. A partir deste sábado arrancarán tamén a edición e grabación de maquetas en formato MP3 e a creación dun vídeo promocional. Creemos que é unha actividade que vai a ser moi productiva para eles, decir, desde os ensaios propios que se están levando a cabo e que cando os ves ali ves que están disfrutando, como poden ser esas grabacións e como non, que sería da música sin os directos. Tamén teremos a oportunidade de velos con esas actuacións en directo para ver cal é o resultado de todo ese traballo. Antes dese concerto en directo, aínda queda moito por traballar e moitos ensaios nos que participar. Esa parte está coordinada polo director da Escola de Música de Poio. Empezamos con este proxecto fai unhas semanas, estamos ensaiando moi duramente. O primeiro ensaio co produtor musical vai ser este sábado, depois tamén temos proxectado facer un ensaio e tomas de grabación co técnico de sonido e por último unha grabación audiovisual polos entornos exteriores máis emblemáticos de Poio. A verdad que fainos moita ilusión, esperemos que sexa un proxecto que teña continuidade no futuro. E a rapazada tamén moi ilusionada con este novo proxecto. Para mí estar aquí es un honor porque aquí me lo paso genial y estar con todos mis amigos de la banda me encanta. Nesta primeira edición do Pollo Sesións están a participar 24 rapaces e rapazas.